Iremos a Moscova para colocar no trono a Tsarina legítima. Duas forzas iguais van a enfrontar as súas armas nunha batalla mortal preto de Moscova. E só Deus sabe como vai acabar. Es español. Son 50 moedas de prata ao mes e máis outras 50 por batalla. Este é o mellor canón. Isto falo por esa princesa, non é? Xa ten que ser miña ou de ninguén. Veña todos os seus postos!